José Francisco Pérez Cotelo, son profesor de Servicios de Restauración neste centro, no CIP Paseo das Pontes, e a miña especialidade son Servicios de Restauración. Vai dirixido ás persoas que se queiran introducir no mundo da restauración, no mundo do restaurante, basicamente, e para aquelas persoas que teñen, tal como dou este ciclo, o perfil profesional que é dirigido á gestión, ou persoas que empezan de cero, a queiran iniciarse, a conocer, a profundizar este mundo da hostelería. Materias que máis específicas deste ciclo pois son os módulos de cafetería e os módulos de restaurante. Bueno, pois os alumnos, unha vez que acaban os estudos, están capacitados para levar a cabo as funcións de metres e dirigir pois os establecementos aqueles nos cales podan incorporarse no mundo laboral. Os alumnos teñen posibilidade de facer prácticas nas empresas, de feito hai un módulo profesional que é FCT, Formación en Centros de Traballo, nos cales os alumnos teñen que pasar polas empresas. A titulación final deste ciclo nos que eu este ano son profesor, pois teñen a titulación de Técnico Superior en Restauración. Actualmente ben é certo que teño moitas posibilidades de atopar traballo. E o perfil profesional pois é a dirección. Eles estarán capacitados para dirigir calquera establecemento de hostelería. E, francamente, é unha opinión sobre a FCT moi positiva, xa que o alumno fórmase especificamente na profesión que elixe. Bueno, a opinión miña sobre a FCT pois non deixa de ser positiva porque o alumno, desde que elixe o ciclo que desexa facer, pois especialízase nesa profesión que elixiu, sale capacitado totalmente para o mundo laboral. Por suposto, animo a calquera futuro alumno que se decante por a FP porque ten moita salida profesional e, ademais, se de verdade lle gusta pois, a profesión que elixa, ten a oportunidade de formarse en todos os sentidos.